A maxia do San Xoán en Chantada concentrouse o venres sobre todo no barrio da Alameda. O primeiro fume que percibimos foi o das grellas que a partir das 9 da noite recendían máis a torriscos e chourizos que as típicas sardiñas, que tamén estiveron presentes. O da merendola tamén forma parte do ritual galego para celebrar o solsticio de verán e, se cabe, é unha das súas partes fundamentais. A fogueira é o momento final da festa e ardería pasadas as 12 da noite para espantar o malo e recoller os vos desexos. Estamos aquí outra vez, outro ano máis. O veciño de aquí da Alameda, o que quere vir aquí a compartir con noso San Juan, fixámoslo desta maneira. Que todo Dios que queira vir aquí, que participe na festa. Está claro que é unha festa aberta a todo o pobo. Aquí ten que ter a comida, Ten que ter a comida porque non temos cartos. Para todos. Todos, claro. Pero bueno, se cada un trae o seu, tampouco sale caro. No, cada un trae, as pandillas cada un trae o seu. E bueno, pois me parece que este ano non hai moita... É o miño doldado, que non teño... Moita afluencia de xente, pero me parece que... Irán vindo. Bueno, pois... Veanos o camión de bomberos, o da Xunta, me parece. Ali, porque non se podía facer hoguera. Pero claro, sin eso non se pode facer nada. Temos permiso municipal, temos todo, pero hai que ter as cousas dentro do... Senón non se pode facer. Bueno, Un San Xoán con todas as datas. Estamos aquí. Bueno, vos sempre recordades de facelo, nunca se deixou de facer. Aquí hubo don Ángel da Caixa de Forros, ese morreu con 90 e pico anos e dicía que había o San Juan na Alameda xa sendo pequeno. Aquí o señor Eduardo, que chamaban Paterita, que era... Ese señor morreu con 90 e pico tamén, dicía que había o San Juan de pequeno que da Alameda. Non pode haber, todos os anos eran dos mismos. Levo nesto 40 anos ou máis. O San Xoán participativo plantexase como a mellor fórmula para festexar de xeito aberto unha data que a todos nos envolve e que no barrio sempre se festexou dunha ou doutra maneira. As novas xeracións están chamadas a darlle continuidade e hai quen dende moi pequeno xa se mete de cheo na festa. Non faltaría, jolín, a neta, 9 meses, mira como rilla no pan, ves? Gusta o micro? Sí, pero agora vimos por un turrisco. Porque o pan solo, home, baixa, pero se vai engrasado baixa mellor, verdad? Do convento, que quede claro outra vez, como ano pasado, que o muiño é do convento que non é de Chantada, Pero este ano non se fai nada do muiño. Porque está un poquinho máis abrigado aquí. Entonces estáse mellor aquí que ali está máis aberto, entón fai máis fresco. E a bruxa, xa vedes que está ali, xa lle plantaremos onde sempre. Saltaredes a fogueira? Home, intentaremos. E a pedir desexos, non? Bueno, os vos. Inconfesables ou confesables? Non sabe ou non contesta. Algunhas familias non perden a tradición máis fonda e achéganse dende moi lonxe para ser partícipes deste encontro veciñal. ¿Cómo te llamas? Jonathan, ¿De dónde vienes, Jonathan? de Valencia. Ah, vienes de muy lejos, al San Juan. Sí, ¿Qué se hace aquí en esta fiesta? ¿Tú sabes? sí, hacer, correr y pasárnoslo bien, Eso los niños. ¿Y los mayores qué hacen? comer y hablar Y beber. y beber. ¿Y vais a bailar? Sí, ¿Sabes si en Valencia celebráis también el San Juan? creo que no. No lo recuerdas, ¿verdad? ¿Es la primera vez que vienes? No, ¿Siempre vienes? no. Vengo cuando me porto bien. Nenas e nenos que representan o futuro tamén nesta formación musical improvisada con gañas de foliada. Jessica, Cantos anos tes? 7. E que tocas ti? Isto. Bueno, e como vos deu por montar unha banda así Non sei, infantil? non sei. Gusta vos a música? Sí. E vades á escola de música? No. Sí, Sí? sí, Ibas á escola de música? sí. E que tocas? La flauta. Ah, e hoxe tocouche a percusión. Sí, Gústache? O bombo? sí. E que viñestes facer hoxe aquí logo? Pois Que se celebra? o San Juan. O San Juan. É a primeira vez que vides? Non. Gusta vos o San Juan? Sí, Por que? porque quedan la bruja. Eso gusta vos o lume, non? Sí.
Bueno, pois a pasalo moi ben. Vale. E vostede de aquí, do barrio? Sí, Entonces estará disfrutando ao home, máximo. normal, despois dun día de traballo como doxe, estou ben de maravilla. Que significa a festa do San Xoán para os que sodes de aquí, do barrio? Bueno, é unha tradición que se leva desde hai moitos anos, entón, pues, lévase ben. Celebrouse sempre do mesmo xeito? Sí, máis ou menos, máis ou menos. Xa non estades moi tranquilos. Os aficionados, porque ainda estamos empezando a comer e a beber. Despois, Ainda é cedo. O problema é despois. Empanada e tortilla. E non traedes nada para asar na parrilla? No. Vos sodes alternativos. Nós imos ao práctico. Bueno, vos sodes músicos, creo, non? Carlos, ven falar aquí que eu non quero entrevistas. Por qué? Que tocas ti? A flauta travesera. E como se chama o grupo? A rondalla ao Carballo Vello, eso vamos. Esto de generación en generación. En canto foi caendo a noite, comezou a brotar a música de cada recuncho e as gañas de troula, que son comuns dende os nenos deica aos maiores máis activos. Estamos aquí falando de que están os artistas reunidos aquí na Alameda, incluído vostede que lle gusta moito cantar. Hoxe te tocará cantar algo. Non creo porque teño que cantar cando haxa unha media orquesta. Cando haxa Outro tipo de acompañamiento. Sí, porque aquí a capela quizá non salga cosa de mellor. Nunca se sabe. Bueno, eso sí, pero bueno, mellor é cando hai algo que me axuda, Bueno, é vostede de aquí de Chantada. Sí, vivo en Santada. Bueno, al bendito vivo en Cintulle. Pero bueno, vamos a decir que tamén vivimos en Chantada. Pero para a festa do San Xoán desplázanse. É lógico. Aquí quedamos ao ladiño e esta é a miña familia. Aquí algún día pues, feias unha festa moi feita que traían orquesta. Gustaballe máis a orquesta ou isto que se monta ahora? É que despois disto tocaba a orquesta. O sea que eran dúas cousas que realmente que se pasaba ben. Porque unha vez que un levaba un pouquiño a barriguiña chea, bailaba. Pero ahora tamén se pode bailar. Bueno, non o mismo porque isto xa é máis para pasalo o ratico e divertirnos uns cos outros, que é lógico, é para que estamos. E a saltar a fogueira? Soltero fogueira algún día se calda saltaba, pero é moi grande. A Santiago hoy está mirando y con mis palabritas por si la lluvia me va mojando. A Santiago hoy ligerito suspirando por mi niña Carmela que con Compostela me está esperando. Por subiendo montañas, cruzando valles, siempre cantando. Pobre de mi acaricia, porque a Galicia la estoy llegando. A Santiago voy caminando, como un peregrino por el camino de la ilusión. A Santiago voy caminando, y con mi Carmela y con Compostela me quedo.